evento único en Galicia e celébrase na Cervela, no Concello do Incio. A danza da Cervela, na honra a Santa Lucía, reúne a centos de persoas nesta parroquia o 26 e 27 de agosto. É unha danza que se leva facendo tradicionalmente pois dende máis de 500 anos, onde bueno, é executada por 4 mozos da parroquia, nesta ocasión tamén por unha moza que, debido á despoboación e á falta de xente, pois vai a participar nesta danza. A Deputación de Lugo colabora con esta cita que aposta pola tradición desta pequena parroquia. Queremos contribuir a dinamizar socialmente, culturalmente e tamén económicamente o concello durante unha data de celebración na que se achegan moitos veciños e veciñas, pero tamén moitas persoas que non pertencen a este concello e que dun xeito ou outro queremos coñecer as nosas tradicións en primeira persoa. Ninguén se quere perder a danza da Cervela porque é unha cita na que participa toda a familia.